As festas do Albariño 2021 xa teñen o seu cartel. O deseño escolleuse tras un concurso no que participaron máis de 30 artistas. Un xurado composto polo técnico e o concelleiro de Cultura da Vila, xunto con 3 expertas na fotografía e deseño, seleccionaron a imaxe gañadora. Estamos ante o cartel gañador do concurso da 69 edición da Festa do Albariño. Como ben sabedes, o ano pasado non fixemos este concurso porque non houbo prácticamente nada. Non queríamos deixar pasar outro ano sen que, polo menos, teñamos o cartel e intentar, como ben sabedes, desenvolver un tipo de actividades que sexan acordes ca situación da pandemia que estamos a padecer, non? O cartel presenta un debuxo moi representativo da situación actual, mesturando arte clásico con modernidade. Na imaxe poden verse as mans do cadro a creación da dan de Miguel Anxo cunha máscara e unha copa de Albariño. Dentro de todas as obras pareceunos a que reunía aqueles requerimentos en canto a calidade, en canto a temática, que mellor pois cumplía, digamos, non? Co exixido, co que requeríamos pois precisamente para este ano. O cartel estará disponible nas redes sociais, na fachada do Concello e en todas as actividades e concertos que se fagan durante as festas. Lembrar un pouco que este foi o Albariño da pandemia, non? O ano pasado non houve Albariño, este ano intentaremos poder facer eses concertos e esas actividades tamén infantís para, bueno, dar un pouco de dinamismo e de vida ás rúas e de Cambados e non deixar pasar, pois, outra edición sin que haxa absolutamente nada, non? Detrás da obra atópase unha cambadesa que xa coñece o que é crear o cartel das festas do Albariño. Foi presentado co pseudónimo Lulú e unha vez, digamos, abertos os sobres despois de elexir o cartel, ese pseudónimo Lulú correspóndese cunha cambadesa, Julia González Yáñez, que casualmente xa gañou este concurso de cartéis no ano 2018. A artista gañadora, ademais de ver a súa imaxe no cartel, recibirá un premio de 500 euros.